campamento este de verán dos rapaces é unha das actividades que englobamos dentro da Concellería de Xuventude para este verán. Como recordatorio, sabes que tuvemos tamén o concurso de karaoke e ainda nos quedan un par de actividades por facer. Unha delas que unha actividade grande que cada vez está collendo máis afición e máis xente é o Festival de Cultura Urbana que vamos ter a finais do último fin de semana de setembro, que engloba pois moitísimas actividades, tanto de bailes, de cultura urbana, como a exhibición de parkour e despois da BMX e máis dos monopatíns. E quedanos tamén a carreira de orientación que se vai facer o primeiro domingo de outubro, que tamén unha actividade que repetimos este ano porque o ano pasado pois tivemos moita aceptación e tamén solicitaban pois repetila e que seguro que vai ser todo un éxito.